Benvidos á Historia ten voz, onde viaxaremos no tempo para coñecer figuras fascinantes que cambiaron a historia. Hoxe temos unha convidada moi especial. Imos falar coa que moitos consideran a última raíña do Antigo Egipto, nada menos que Cleopatra. Viaxaremos ao ano 34 a.C. para coñecela. Déixame poñer a data na miña máquina do tempo e... Imos! Mentres tanto, déixame dicirche. Cleopatra naceu nunha cidade chamada Alexandría, en Exipto, no ano 69 a.C. Sí, hai máis de 2000 anos. Iso é moito tempo, non si? Pero escoitade isto. As pirámides de Exipto construíronse arredor do ano 2550 a.C. Iso significa que, para Cleopatra, as pirámides xa eran historia antiga. Non esperabas ese dato curioso, a que non? O seu nome completo era Cleopatra VII porque houbo 6 Cleopatras antes ca ela. A súa familia era de orixe grega e o seu apelido era Ptolomeo. O seu pai era Ptolomeo XII. Sí, 12. Certamente non eran moi orixinais cos nomes. Cleopatra non era unha raíña calquera. Falaba varios idiomas, entendía economía, medicina, música, moda, astronomía, política, incluso escribía sobre maquillaxe e ciencia. E, naquel tempo, atopar unha muller que se fixese todo isto era moi difícil de atopar. E agora, viaxemos ao ano 34 a.C. para coñecela. Espero que a miña máquina do tempo funcione. 3, 2, 1... ¡Imos! Ben, creo que chegamos. A máquina do tempo funcionou, grazas a Deus, aínda que por pouco quedamos atrapados na Idade Media. Estamos no ano 34 a.C. e temos connosco a única Cleopatra VII. Ola, ola, tesouro. É un placer estar contigo hoxe. Grazas por convidarnos, raíña Cleo. Para comezar, estás espectacular. Podes contarnos algo sobre o teu look? Claro que sí, corazón. Levo liño exipcio con tinguiduras naturais, perfumes traídos de Arabia e xoias de ouro que brillan como Nilo ao mencer. E que levas na cabeza? Esta é unha diadema na honra da deusa Isis, a que represento. Sempre digo, unha raíña debe parecerse ao seu pobo, pero cun toque da deusa. Encántame! E agora imos comezar polo principio. Como foi a túa infancia? A infancia da futura raíña de Exipto? Oh, sí. Os meus días de infancia en Alexandría. Crecín no Palacio Real. Tiña xoguetes, animais exóticos e aprendín a bailar. Nunca tiven que facer moitas labores da casa. Os criados encargábanse desas cousas. Pero, sobre todo, estudiei moito para aprender todo o que necesitaría como futura raíña de Exipto. Matemáticas, astronomía, medicina, escritura, religión e, por suposto, idiomas. Ah, de verdade? Linguas? Cantas falas? A miña familia é de orixe grega, polo que falábamos grego. Pero tamén aprendín latín, etíope e exipcio. De feito, son a única da miña familia que o aprendeu. Para min, falar co pobo exipcio era esencial. E como te convertiches en raíña? Meu pai morreu cando eu tiña 18 anos. Deixoume o trono para compartilo co meu irmán máis novo, Ptolomeo XIII. Estaba emocionada de ser raíña. Era para o que me estivera preparando toda a miña vida. Pero, sen dúbida, compartir o poder cun neno non me atraía para nada. Discutimos tanto que acabamos en guerra e tiven que fuxir de Exipto. Tiveches que fuxir de Exipto? Iso é horrible. E despois? Ben, fun a Siria para reunir un exército para loitar contra o meu irmán. Eu era a raíña de Exipto,
era o meu dereito reinar. Pero non foi ben. Así que cambiei de táctica. Por sorte, naquel momento, o meu irmán ordenou o asasinato dun xeneral romano chamado Pompeio. E Xulio César non estaba moi contento con iso, así que nos convocou ao meu irmán e a min a falalo en persoa. Ah, sí, por suposto. Xulio César era a persoa máis poderosa do Imperio Romano naquel momento, non si? Exactamente. Era o momento perfecto. Xulio César xa estaba enfadado co meu irmán, polo que ía ser doado persuadilo para que me apoiase. Sabía que se eu conseguía o apoio de Xulio César, podería reclamar o trono de Exipto e ser imparable. Só tiña que falar con el. Pero o día que cheguei ao seu palacio, o meu irmán e as súas tropas estaban agardándome fora. E, entón, como ia entrar sen ser vista? Lembrade, o meu irmán e eu aínda estábamos en guerra. Mataríanme. Oh, creo que coñezo esta historia. Din que te colabas no seu palacio enrolado nunha alfombra. E cando a despregaron diante del... ¡Sorpresa! Namorouse de ti de inmediato. É certo isto? Se iso é o que din, que así sexa. E funcionou? Gañaches o apoio de Xulio César? Sí, expliqueille todo o que Exipto podía ofrecerlle a Roma. O cultivo dos mellores grans do mundo, o comercio, a sabedoría e moito máis. E sí, el apoioume. Volvín a Exipto como raíña e tivemos un fillo xuntos, Cesarión. Increíble, Cleo. E que descubriches ou aprendiches da experiencia de recuperar Exipto do teu irmán? Aprendín que as guerras non sempre se gañan con espadas. Ás veces, gañanse con palabras. Non era a máis forte, nin tiña o exército máis grande, pero eu sabía observar, escoitar e falar no momento xusto a persoa axeitada. Cando tocas a mente e o corazón de alguén, podes cambiar o curso da historia. E iso, querido meu, é máis poderoso que calquera exército. Así mesmo. E xa ves, despois diso, con Xulio César, Exipto e Roma levábanse bastante ben. Algúns romanos falaban mal de min, pero non podían negar que eu era intelixente, valente e moi persuasiva. Por que falaban mal de ti? Es fantástica. Non podo dicirche exactamente por qué. Quizáis se sentiron ameazados porque a noiva do seu líder era intelixente, forte e poderosa. E, por iso, algúns odiábanme. En poucas palabras, non confíes en nada do que digan os romanos sobre min. Cleo, que historia tan emocionante. E conseguiches todo iso cando só tiñas 22 anos, non si? Cal dirías que era o teu segredo? Ben, saber exactamente o que quería, coñecer a miña xente e aos que me rodeaban, e seguir sempre o meu lema. Faino realidade. Ou, como dicimos en grego, gens ti. E que significa iso exactamente? Significa que soñar está ben, pero tes que actuar, observar, escoitar, usar o que tes e transformalo en algo grande. Non se trata de ser o máis forte, senón o máis intelixente. Ese é o verdadeiro poder. Vaya, Cleo. Que che parece un xogo rápido antes de despedirnos? Pois claro, sempre estou disposta a un novo reto. De acordo. É un xogo de 5 preguntas, rápidas. Responde sen pensar demasiado. Estás preparada? Nacín preparada, cariño. Vaya. Animal favorito? A serpe, sen dúbida. Metal favorito? Ouro, sempre brilla. Sol ou lúa? Os dous. Teño fillos xemelgos chamados Alexander Helios, que significa sol, e Cleopatra Selene, que significa lúa. Para o almorzo, cereais ou torradas? Cereais, cun toque de mel exipcio. E o último, se non foses raíña de Exipto, que serías?
Unha contadora de historias ou unha perfumista. Vaya, encantaríame probar un dos teus perfumes. Grazas por esta entrevista, Cleopatra. Foi un prazer. E lembra, faino realidade. Está claro que Cleopatra era moi especial. Hoxe contounos como, moi nova, tivo que fuxir de Exipto e como con intelixencia e coraxe conseguiu recuperar o seu trono. A súa forma de pensar, a súa maneira de falar e as súas decisións inspiraron a moita xente ao longo da historia. Por exemplo, o escritor William Shakespeare escribiu unha obra de teatro sobre ela. E tamén hai varios libros, películas, series, podcast, mesmo videoxogos sobre a súa vida. Pero lembra, moitas desas historias foron inventadas anos despois só para entreter. Entón, se ves a Cleopatra nunha película ou nun cómic, lembra que esa é só unha parte da súa historia real. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. No seguinte episodio, coñeceremos a outra personaxe que deixou a súa pegada no mundo. Non perdas o seguinte capítulo de A Historia ten voz.